Hoxe é o Día Mundial de Diabetes, unha enfermidade que actualmente padece en España preto de 6 millóns de persoas. Nesta patoloxía, o deporte e a asistencia psicolóxica son dos factores fundamentais. O apoio psicolóxico porque isto é moi duro, esta enfermedade é moi dura e temos que ter un apoio. Temos que ter un apoio de psicología e tamén de personal especializado, de enfermeros, expertos en diabetes, que agora xa existe esa especialidade, educadores terapéuticos en diabetes, pediatras e endocrinos. E teñen que darnos formación para que nós, no día a día, podamos traballar solos, porque temos que tomar decisións as 24 horas do día e de noite. Co obxectivo de dar visibilidade a esta enfermidade, Pontevedra acollerá este sábado a 6ª edición da Milla Urbana Solidaria. Entre todas as categorías, a organización espera poder superar este ano os 500 participantes. Aquí non se trata dunha carreira de grupos de idade, nin de adultos, nin de todo eso, non. Nós o que buscamos nesta milla precisamente é chegar moitos cativos. O sea, que os nenos entre 10 e 16 anos, maioría, que van a ser a maioría, que cada ano sexan máis. É iso que verdadeiramente buscamos nesta milla e temos que buscar en todo o deporte en xeral, porque os nenos, cando acaban primaria, non teñen xa deporte. Vémolo en todos os colexios, en todos os ensinos, non? Que é iso que temos que tratar de loitar entre todos, que a partir de eso, bachillerato, que os nenos sigan facendo deporte, con diabetes, sin diabetes, pero facendo deporte, que facendo deporte van a ser moito mellores persoas, moito mellores deportistas, van a seguir pois, unha vida moito máis sana, non? A milla contará cun percorrido de 1.609 metros. A xornada do sábado está prevista que comece ás 4:30 coa categoría sub-10 e que remate coa competición élite, tanto feminina como masculina, ás 6:30. Entre os participantes repartiránse 1000 vasos reutilizables como este e regalaranse as camisetas azuis de Anedia.